preto das súas casas e nunha contorna privilexiada a carón do río Miño. Son aspectos que valoran os futuros usuarios do CAM Santa María de Meira e mesmo as súas familias. Imagínate que tuveran que irse a unha residencia a Lugo, pois desubícanse, non poderían estar. Aquí conocen os veciños, conocen a todo o mundo, teñen un chalé mesmo aquí pegado, poden ir hasta a casa, todo eso, vamos, millor é imposible, a verdad. Sí, podemos ir á casa aí, cando queiramos. O matrimonio será dos primeiros en ocupar 2 das 30 prazas da nova residencia que hoxe inauguraron o presidente da Deputación e o alcalde Meirao. E abrir esta residencia sí que é unha verdadeira medida de apoio ao noso rural. Unha medida real que está aquí para que a xente que se queda a vivir nas nosas parroquias, nos nosos concellos, en definitiva, unha medida para que o noso rural teña futuro e, sobre todo, teña xente. Hoxe é un día grande para todos os meiregos e meiregas, para min como alcalde, para o meu equipo de goberno, pois vemos cumprido máis dos compromisos con Meira gracias ao apoio e a colaboración da Diputación de Lugo, presidente. O acto asistiron numerosos veciños, canda deputados e membros da Corporación Municipal. A institución provincial achegou 2 millóns de euros a construción, equipamento e posta en marcha do centro, os que o Concello engadiu 200.000 euros. Según o Estatuto de Autonomía de Galicia, as competencias de servicios sociais son da Xunta de Galicia. Ustedes pensen o que estou lendo. Pero foi a Diputación de Lugo a que fixo posible que os maiores de Meira dispoñan deste centro. A veciñanza de Meira ten prioridade de acceso ás prazas, logo a dos municipios limítrofes e de seguido a do resto da provincia. Quedé impresionado porque isto é maravilloso, é un orgullo para o Concello e para todos. Si fora necesario vir para aquí antes de ir para ningún outro lado, Eso ben non sabe Dios, sí. O custe da praza adaptarase á capacidade económica de cada persoa maior para que todos poidan acceder á mesma. Así o establece o modelo de xestión dos CAM implantado pola Deputación. Para nós, as persoas son o centro, son o foco. E non pensamos no negocio, porque aquí non hai negocio. Aquí non vai haber beneficios, non hai rentabilidade económica. Por tanto, só hai unha rentabilidade social. O de Meira é o 4º centro de maiores que abre a Deputación neste mandato e o 7º da rede provincial. Vai supor a creación de 25 postos de traballo directos para a prestación dunha atención persoalizada.